Vouvos a presentar a caigua, ou pepino de rechear. É un tipo de curcubitácea, pero que soporta moito mellor o frío que ningunha das súas parientes cercanas, como son o melón, o pepino normal, a sandía, o calabacín, a calabaza. O sea que agora no otoño está dando moi ben o seu fruto. É unha planta superproductiva e pódese comer cando son así chiquitíns, tipo alcaparras, e saben, parecido como un pepino. Estas tamén se poden encurtir, puñelas en vinagre ou puñelas en vinagreta ou así. E pódense comer cando xa están así de grandes. Cando é así pequeno non está hueco e cando é grande faise hueco por dentro. E ten unha peculiaridade, as súas sementes están agarradas nesta parte en vez de estar agarradas aquí. Na parte de abaixo están agarradas na parte de arriba. Entón a maneira de abrilos sería así. E aquí ten como un péndulo no medio do que se agarran as sementes. Separámoslo así. E neste péndulo estaban agarradas todas as sementes que son estas. E por iso se usa mellor para rechear. Se ten o hueco feito.